décimo xa non o temos. O galla toque, pero senón despois vai haber que escoitaros. Escoitastes? Están cantando gordo. Javi, ti non escoitaches. Eu non estou tola. Ven por ali. Ven, vamos preguntar. Estamos escoitando rumores de que vai tocar o gordo na Praza de Abastos. Eso din, e foi porque veu unha señora da lá de Toledo que dixo, veño a comprar aquí na Plaza de Abastos a lotería porque nos dixo unha pitonisa que iba a tocar na Plaza de Abastos. Sí, pasou por aquí. Ela dixo, mira, no te voy a llevar nada e me podrías vender un décimo desta lotería? Eu dixenlle, sí, mujer, sí. Eu vendinlle o décimo, ele agradeceume moitísimo e marchou. Era levarle vouno. Ela levarle vouno e o champán teno que traer cando lle toque. Nos non dixemos nada, non sei como se enterou a xente, a verdad. Hoy chegamos a trabajar e foi a primeira noticia que nos dieron. E vos pensades que tendes a sorte? Ojalá, que los toca toda Santiago casi. Ti escoitaches os rumores de que vai tocar o gordo na Praza de Abastos? No, non escoitei nada deso. Que non dixo eso que iba a tocar na plaza? Pero fijo. Si, dixo unha bruja, sei que si oín eu eso. Entón habrá que comprarlo. Ai, dixo unha pitonisa. Pois a pitonisa se acerta, perfecto. Non me diga eso que me haces comprar outro. Hoxe sí que veñen, sobre todo, compañeiros de aquí a comprar décimos. Pero, bueno, da pitonisa non sei, eu entereime ayer realmente, non sei se vai a tocar. Ojalá, Dios te oiga. O sea, fai 15 días que estamos sin un décimo. 43.150, 400.000 euros. A ver, como sona ese? A ver. 68.159, 4 millones de euros. Vostede comprou lotería aquí na praza? No, nin quero lotería. Que me toque salud. A lotería nada. Pa qué? Pa tirar con ela? Dixo unha pitonisa que vai tocar a lotaría o gordo aquí na praza. E onde venden lotería aquí na plaza? Nos establecementos da praza. Pois sí que vou a mirar logo se encontro. Vale? Viña. Alá. Pero non arranque o cartel que igual está aí a sorte. A sorte está no bombo. Pois eu vou no levar porque como toque, o 22 estamos aquí, Con moita alegría os recibiremos, con moita alegría, con champán e co que sexa. Pois imos velo, imos velo. A ver se nos vemos. Mira de paí con que maña lle dá Celia. Estamos aquí no que diríamos que é o piso franco aquí da Asociación Cunchas e Flores de Bueu, que son os que prepararon esa alfombra que viron ao inicio do programa. E Celia facédelo así peneirando para conseguir varios grosores. Sí, para conseguir distintos grosores do material que estamos preparando, que preparamos a alfombra. Estes son, de aquí podemos sacar 3